Nestas datas tan sinaladas, non toda a veciñanza ten a sorte de poder gozar dunha boa cea de Nadal. Pensando nos máis necesitados, dende a taberna do Trasno de Cambados cociñarán preto de 100 menús para axudar a aquelas familias da vila con dificultades económicas. Con esto que estábamos pasando todos con el COVID, en casa pues decidimos de hacer alguna obra por la cual podamos ayudar a la gente y nada, hablando con Xurxo, pues decidimos eso, elaborar un menú para las familias necesitadas de Cambados. Bueno, ya Xurxo se puso en contacto con los proveedores, incluso yo con los míos, y con los productos que nos aportaron los proveedores, pues decidimos elaborar el menú. A iniciativa conta coa colaboración de numerosas empresas da vila que cederon os seus produtos e do Concello de Cambados. Para o goberno local é unha iniciativa necesaria para axudar á veciñanza máis necesitada. Nós temos xa recollidas, o sea, son arredor de 40 familias inscritas nese banco de alimentos do Concello de Cambados, arredor de 75 persoas, e entón nes non teñen que inscribirse, xa nos encargamos de poñernos en contacto con elas e Protección Civil será quen lle leve a cea á súa casa. O menú está preparado para todas as idades e composto por tres pratos e unha sobremesa todo acompañado dun albariño Rías Baixas. Consiste en un salpicón de marisco y rape de primero, luego lleva una lasaña de atún, y terminamos con un pollo asado con pasas y ciruelas y un postre, un pedacito de brownie de chocolate. Cabe lembrar que moitos hostaleiros de Cambados levan meses pechados, pero iso non é un impedimento para continuar axudando aos que máis o necesitan. Los hosteleros, yo he hablado con compañeros míos comentándoles la idea y todos se han apoyado a ayudarme, o sea que eso muchas veces no cuesta tanto. Hacer un pequeño esfuerzo, al final nosotros lo que queremos es cocinar. Cocinar, sí. O sea, y si con ello podemos ayudar a las personas, sin ningún problema. Ao estar destinada a tantos comensais, o establecemento necesitará preto de 2 días de cociña para que todo estea listo a tempo. Ademais das familias do Banco de Alimentos, preto de 25 menús irán destinado ao asilo de anciáns, para axudar a un dos colectivos que máis está a sufrir esta pandemia.